No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. A Garda Civil comisou nunha nave da Pobra do Caramiñal unha parte importante desas 45 toneladas de atún conxelado, que só estaba autorizado para o seu consumo en conserva, pero que era comercializado como fresco, o que cuadriplicaba o seu valor no mercado. A macrooperación denominada Atunali levouse a cabo tamén en varias provincias españolas, entre elas Alacante, Murcia e Barcelona. No foco das investigacións un total de 4 persoas, entre as que se atopa tamén un empresario pobrense. A Garda Civil acúsaas dun presunto delito contra a saúde pública, fraude aos consumidores e falsidade documental, enfrontándose a penas que poderían ir de 1 a 4 anos de cárcere e outras posibles sancións administrativas. Para min o furtivismo en cualquier eslabón da cadena é o meu enemigo e loitamos contra el en todos os campos, non? E unha forma tamén de facer furtivismo é precisamente intentando facer fraudes no consumo e, polo tanto, pois eu rexeito todas estas prácticas que tamén, como no caso do furtivismo das playas, pois poñen en dúbida a imaxe dos produtos de excelente calidade que se fan en Galicia, donde a inmensa maioría dos profesionais traballan dunha forma correcta e así o acreditan todas as auditorías que nos teñen feito dende a Unión Europea. Así é que eu espero que todo o peso da lei caiga sobre aqueles que están facendo as cousas mal. As investigacións realizadas en colaboración tamén da Interpol e Europol iniciáronse xa o pasado mes de xaneiro por parte dos axentes do Servizo de Protección da Natureza de Alacante. A operación segue aberta e non se descartan novas detencións. Os portos de titularidade autonómica moveron 950.000 toneladas de mercadorías ao longo do primeiro semestre de 2018. Así o anunciou o presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, nunha rolda de prensa na sede do ente público, na que fixo balance de actividade de carga e descarga de mercadorías e peixe fresco nas instalacións portuarias dependentes da Xunta. A cifra supón un incremento en termos netos de 112 toneladas respecto ao balance do mesmo período de 2017 e un incremento porcentual do 13%. Os movementos de mercadorías máis importantes corresponderon respectivamente aos portos de Cariño, con 327.000 toneladas, Ribadeo, con 245.000 toneladas, e o de Brens, en Cee, con 204 toneladas. En canto ás principais mercadorías descargadas, destaca o mineral de ferros en aglomerar no porto de Cariño, no que se moveron máis de 295.000 toneladas. A pasta de madeira en Ribadeo, con 185.000, e o manganeso no porto de Brens, con 77.000 toneladas. En relación á influencia da actividade dos peiraos comerciais na industria da súa contorna, compre destacar a relevancia para a Mariña e a costa cantábrica, co repunte dos tráficos de madeira en bruto en Burela e Cariño. Tamén é de destacar a descarga de túnidos conxelados para a industria transformadora do Barbanza, especialmente na Pobra do Caramiñal, que continúa como líder de Galicia. Respecto á facturación, Portos de Galicia pechou o ano económico cunha recadación de 8 millóns de euros, o que supón un incremento do 7% respecto ao pasado ano. Unha cifra que supón un índice de cumprimento de previsión do 50% á metade do ano e un incremento neto de medio millón de euros respecto ao primeiro semestre de 2017, o que permite unha maior reversión dos investimentos na mellora dos servizos e as infraestruturas portuarias. Ante as cifras aportadas, o presidente de Portos de Galicia sinalou que os datos de movemento de tráfico son proba dunha crecente actividade económica rexistrada nos peiraos de titularidade autonómica
que teñen sido rendibilizados como motor de xeración de riqueza e emprego, tanto para a carga e descarga de peixe e mercadorías, como tamén para o desenvolvemento da actividade náutico-recreativa e deportiva. Despois de percorrer diferentes praias de toda Galicia, a campaña de concienciación Non sexas pirata, a praia vense a gozar, non a saquear, que promove a Xunta de Galicia, achegouse esta semana aos areais da comarca do Barbanza. Para presentar esta iniciativa contouse coa presenza da propia titular de Mar, Rosa Quintana, quen incidiu nos principais obxectivos da campaña. Pois esta acción o único que intenta é concienciar a todos as persoas que se acercan durante os días de bo tempo ás playas, de que as playas que temos en Galicia son moi boas para pasear, son moi boas para tomar o sol, pero que o que non deben facer é coller o marisco, que eso é responsabilidade das profesionales que traballan durante todos os días do ano para intentar ter a mellor posibilidade de marisco nas nosas zonas. É un cálculo difícil de facer, pero soamente o que decomisan os gardacostas estamos no entorno dunha tonelada. Pero a todo isto hai que añadir pois, o que as propias mariscadoras que se pasan o día pois intentando falar cos turistas e pedíndolle que devolvan todo aquilo que levan para o mar e todo aquilo que se nos escapa, claro, o sea, que estamos falando de moita cantidade. A iniciativa conta tamén co respaldo das propias confrarías, principais afectadas por esta problemática. Neste sentido, a patroa maior de Cabo de Cruz, Raquel Souto, aludiu ás graves consecuencias que acarrean estas prácticas ilegais para o sector. Todo que sea concienciar aos turistas, desde a cofradía estamos moi agradecidos a todas estas campañas canto nos podan axudar con este tema. Sei que o furtivismo, a incidencia, nós temolas todos os días, polo menos nas nosas playas, tanto sea de turistas, de furtivos. No verán é cando máis problema temos. Dende a propia Consellería incídese en que, ademais do grave problema socioeconómico, o afectar as economías dos mariscadores profesionais que viven deste traballo, o furtivismo supón tamén un prexuízo medioambiental e de saúde, pois pode supor un risco para quen consume produto extraído e comercializado de xeito ilegal, ou non ter pasado ningún tipo de control que o avale. Todos aqueles que se acerquen á playa e intenten coller o marisco, que sepan que están provocando, en principio, 3 danos fundamentais. Un é un dano contra o medio ambiente, outro é un dano contra o impacto social e económico que ten nas propias mariscadoras que durante todo o ano traballan non solamente extraendo marisco, sino limpiando as playas, sementando, invertindo os seus propios cartos en comprar semente para recuperar as playas e, en terceiro lugar, poden producir un impacto na saúde dos que consuman eses produtos, porque non son quen de garantir que o produto este de tal maneira que non provoque danos para a saúde. Co cual, se aínda encima de que se consume un bo produto como é o galego e se produce un dano para o consumidor, pois cae a calidade, a imaxe dos nosos produtos. Por lo tanto, son 3 danos colaterais que aqueles que se acerquen á playa a coller o marisco de maneira furtiva pois están a facer. Dende a Consellería traballando co sector, o que estamos xa dende fai anos intentando concienciar a todo o mundo do excelente traballo que fan a inmensa maioría dos profesionais que traballan en brao e en inverno, porque vir á playa no brao é moi cómodo, pero elas teñen que traballar tamén durante todo o inverno. A Deputación da Coruña chegará un investimento de preto dos 50.000 euros para cofinanciar as obras de recuperación ambiental da costa de Abruñeiras. A achega provincial, que se artellará a través dun convenio de colaboración co Concello, representa o 80% do orzamento total desta primeira fase dos traballos, cuxo importe total ascende a uns 60.000 euros. Os traballos teñen por obxecto a recuperación do litoral na zona, onde se atopa unha antiga fábrica de motores, que desenvolve a súa actividade na primeira metade do século XX e que hoxe se atopa en estado de ruínas, pero que conserva certo valor como patrimonio histórico e industrial da vila relacionado co mundo do mar. Eso permitiría a posta en valor a recuperación do mesmo, os traballos de desbroce e acondicionamento, tamén a iluminación para que se visualice tanto dende o paseo como dende a propia ponte da variante de Noia, que é unha zona que se atopa degradada en este momento e que con as distintas actuacións que se plantexan, pois búscase darlle continuidade dende a Bruñeiras ao paseo actual.
Nesta área sitúase tamén unha antiga telleira e a actual nave na que se sitúa unha estación depuradora de augas residuais. O proxecto propón habilitar no futuro novos espazos públicos na franxa litoral colindante coa antiga factoría, que constituirá un punto de referencia no contexto do futuro paseo marítimo de Noia. Visualizouse un antigo castillete que era unha antiga telleira, ese elemento pois convírtese nun reclamo patrimonial tamén para esa zona. Pretendemos ir desenvolvendo unha serie de actuacións que lle den continuidade dende a Bruñeiras, que poñan valor pois elementos como esta telleira ou o propio motoraco, que son construcións que tiveron unha importancia a nivel empresarial e industrial en Noia, que ao mesmo tempo se convirtan en elementos patrimoniais unha vez recuperados e unha vez acondicionados e consolidadas esas paredes, e ao mesmo tempo pois darlle continuidade a ese paseo co obxectivo de acabar enlazando dende a zona da Bruñeiras ata Río do Porto. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O alcalde Xosé Lois Piñeiro e o patrón maior Xoán Miguel Iglesias asinaban o convenio de colaboración entre ambas entidades que lle permitirá ao Concello poder seguir empregando o tractor Limprapraias, propiedade da confraría, así como tamén a cesión de parte do local que o Pósito posúe na Rúa Castelao, sede da antiga confraría, que será destinado a actos culturais e asociacións. Que ven de distintas necesidades. Unha, pois, a necesidade que tiña o Concello de seguir mantendo o uso da máquina limpa-praias, que viñen facendo desde moitísimos anos e nunca se lle pagou un aluguer nin se mercou efectivamente a máquina limpa-praias, e queremos compensar un pouco a cofradía por todos esos anos de uso ao servicio de todo o Concello, en beneficio de todas as persoas do noso pobo. Tamén inclúe o convenio a cesión por parte da cofradía do uso para entidades sen ánimo de lucro e para o propio Concello do local que ten situado na Rúa Castelao, e que, bueno, utilizaremos basicamente para ensaios, actividades culturais e estas cousas. O patrón maior destacou tamén a importancia deste acordo, que ven a plasmar a colaboración entre as dúas entidades, despois de anos de distanciamento. 3 anos nos costou, a min casi 4, o mandato inteiro, para poder conseguir o aluguer da máquina, máis que podamos ter, como digo, unha simbiosis entre a cofradía e o Axuntamento. Eu non concebía que unha vila mariñeira a cofradía e o Axuntamento estiveran non enfrentados, pero cada un polo seu lado, sin dirixirse a palabras, sin facer nada. Non me cabía na cabeza. Entón, cando se leu Xosé Lois, eu púxeme en contacto con ele rapidamente e dixenlle que isto tiña que cambiar, que nós somos unha vila mariñeira, e así como vila é referente tanto para o Concello como para os propios mariscadores e os pescadores. Entonces empezamos a traballar arreo nesto. O da máquina, que iso xa ven de longo, costou bastante, Dios e axuda, pero non solamente o da máquina, é colaborar, é saber que levantas o teléfono e dis, alcalde ou patrón, pasa isto, e podémonos a falar enseguida. Iso antes non pasaba. Entón, con iso a mí se me dou por satisfeito. Ahora, si tamén ora neste convenio veñen uns 8.000 euros para as arcas da cofradía, a nosa cofradía é netamente marisqueira. Entón, non somos como outras cofradías que teñen, que se financian, pois, se falla o marisqueo, pois teñen peixe, teñen nasa, teñen polvo, teñen outras artes. Non somos netamente marisqueiros. Se nos falla o marisco, pasámolo moi mal, de feito, pasámolo moi mal estes últimos 4 ou 5 anos, e agora parece que vemos a luz ao final do túnel, pero moi lonxe, pero vamos, parece que vamos repuntando. O convenio, por importe duns 8.000 euros, terá unha periodicidade anual, renovable cada ano, se existe acordo entre ambas partes. O novo centro para o Club de Remo de Cabo de Cruz suporá un investimento de 1 millón de euros. O retraso na construción do inmoble débese ao longo proceso de tramitación. Tal e como explicou o alcalde de Boiro, foi preciso reducir a servidume de costas e elaborar un plan de usos portuarios. Primeiro houve que arreglar o tema do deslinde de costas, da reducción de costas. Nos levou 2 anos.
do cual se viron beneficiados o Corviño, Campo, Ribeira Grande e outro plan especial. En segundo lugar, houve que facer un plan de usos de portos que leva máis dun ano e medio. Se fixo o plan de uso de Cabo de Cruz, de Escarabote, de Bodión e de Ancados, porque sería imposible, sen estes dous primeiros pasos, facer o clube de remo na situación privilexiada onde está, que é onde estuvo sempre. En terceiro lugar, hai que tramitar, hai que facer desagregación de terrenos, unificación de terrenos, inscribilos no rexistro, pasalos a portos. Eso leva moitísimo tempo registrar, leva moitísimo tempo levar as parcelas a portos. Hai varios plenos entre medio. Dado que o procedemento administrativo aínda non concluíu, o Executivo optou por destinar parte da partida consignada a este centro á dotación de outros servizos básicos. Queda unha reserva de 600.000 euros á espera de que conclúan os trámites e se proceda a licitar o proxecto en futuros exercicios. Quedan 600.000 euros, e digo que ainda é unha irresponsabilidade que queden, porque sei que non se van a utilizar todos. Entón, cando se acaba un exercicio presupuestario, eu son dos que digo que os cartos hai que gastalos. Hai que gastalos en servicios, en outros servicios, alcantarillados, servicios sociais, cultura, deportes, non van a quedar ociosos. Senón sería un mal gestor dos impuestos que pagan os meus ciudadanos. De calquera modo, deixamos 600.000 euros, que iso moita xente non o sabe. Retiramos 400.000 para facer outras obras, e 600.000 euros é unha previsión que, ao mellor, hai moitísimas máis posibilidades que non se cumple, que se empeza a obra, pero non hai que pagar, porque é imposible, non? O alcalde criticou a polémica infundada que xurdiu en torno a este proxecto, que lembra, xa o PP levaba no seu programa electoral. Así de exultantes chegaban os remeiros de Cabo de Cruz a Porto, despois de facerse coa bandeira de Hondarribia, unha das regatas máis importantes do remo nacional, xunto ás da Conche Zarauz. Trátase da segunda vez na historia que consegue este fito, o alcance de moi poucos. Hai 14 anos repetía éxito con esta mesma bandeira. Tantos años, algún día tenía que ser, y fue hoy. Hondarribia, 14 años después, y tenía que ser. No nos hemos perdido, no sabéis lo que iba a hacer, es nuevo para todos, pero bueno, muy bien. Que sea muchas más veces, ojalá no sea la última. Pues lo que se siente, que es euforia y alegría, explosión de campeones del mundo por un día, como dice aquí este. Bueno, en fin, trabajo y mucho trabajo. Despois do triunfo desta fin de semana, Cabo afiánzase na sexta praza da clasificación xeral da Liga Euskolabel, a tan só 5 puntos da quinta praza, que é ocupada nestes momentos por Santurce. Os seus próximos obxectivos serán as regatas de Zarauz, Boiro e a Concha, onde agardan poder continuar demostrando o seu potencial. O calendario de regatas en Arousa Norte suma unha nova proba. Será a primeira regata volta a ONS Trofeo Arousa Norte. A cita terá lugar o sábado 18 de agosto. Estará organizado pola Mancomunidade o Club Náutico Boiro Mariña Cabo de Cruz. Ademais da práctica deportiva, a regata nace tamén coa idea de promocionar turísticamente esta comarca. Cadrou perfectamente cos obxectivos que se marca Arousa Norte de promoción do deporte, de promoción da vela, un recurso que na marxe norte da Ría de Arousa e en todas as rías baixas debe ser principal na súa promoción, non? Como é o acceso ao deporte da vela e en xeral a todos os deportes náuticos. Temos que fomentalo, potencialo ao máximo e neste caso pois a circunstancia de que tamén fomentamos o deporte. O fomento da náutica deportiva, o fomento do deporte, o fomento do turismo, toda esta acollida desde Arousa Norte. Desde logo temos que sentir moi orgullosos do traballo que está facendo a Arousa Norte. Está facendo un traballo de difusión do que é a náutica, do que é o turismo moi amplio. Para nós é un orgullo sentirnos que cada día temos máis tránsitos estranxeiros. Eu creo que calquera que conozco o mundo da náutica, se colle o canal 9 do UHF, verá que todos os días hai comunicacións continuas para a Pobra, para Boiro, para Ribeira, para Rianxo, para entradas de barcos estranxeiros, barcos ingleses, irlandeses, franceses. Temos un potencial tan grande que eu creo que o futuro xa é presente hoxe en día. Somos, eu creo que unha das zonas con máis ambición turística e náutica que hai en Galicia. E agradecer ás mancomunidades
por o que estades facendo, a fin de contas, estades axudando a que practiquemos o deporte que tanto nos gusta a algúns. Espero que teñades un gran éxito. Lóxicamente, a primeira nunca é fácil, temos un calendario cheo de regatas, hai máis regatas que días ten o ano, pero vamos facer un esforzo entre todos para que esta regata se consolide no tempo e se xa o que decía aquí o amigo presidente do club, que sexa unha regata importantísima, sobre todo que as fechas son moi boas porque a xente está de vacacións e aproveita para, aparte de facer o deporte que tanto nos gusta, de disfrutar un pouco a gastronomía e estar un pouco ca familia. A regata, cunha travesía dunhas 40 millas náuticas, estará dividida en 3 categorías: regata, cruceiro, regata e cruceiro. O percorrido máis largo, que son 40 millas, que son sobre uns 65 kilómetros máis ou menos, van a completar os barcos máis grandes, os máis rápidos, que serían o regata e o cruceiro regata. Entón, eses salen das inmediacións do porto de Cabo de Cruz, recorren toda a Ría da Arousa, viran 11 e 11 por babor, e con regreso outra vez a Ría, outra vez a Cabo de Cruz. E os máis pequenos, os cruceiros, para animar tamén a esa xente que ao mellor non ten un barco tan rápido, pero que queremos que participe, que sea unha regata que poda acoller a todo tipo de embarcacións. Entón, os máis pequenos tamén teñen un recorrido de sobre 30 millas, que non é pouco. A proba nace coa idea de consolidarse no tempo, tendo ademais a súa organización un carácter rotatorio polos 4 concellos que forman parte de Arousa Norte. Importante afluencia de público na festa do Mesillón de Vilanova de Arousa, uns festexos que viviron o seu momento máis emocionante coa lectura do pregón e a insignia de ouro e brillantes, coas que se recoñeceu o importante labor do sector do mar na economía local. Sempre falando do sector do mar, do sector, Manolo Janeiro estaba no sector primario, que é a extracción, o cultivo do Mesillón, e agora vamos a falar de a elaboración, que dá tamén moito traballo no noso concello. Os homenaxeados foron o mesilloeiro e constructor de bateas Manuel Janeiro, ademais das conserveiras Roma e Dardo. A celebración vilanovesa clausurouse onte pola noite cos monólogos do propio Perdomo e de Osvaldo Digón. O humor, a música e a gastronomía encheron as rúas de Vilanova de Arousa durante toda esta fin de semana. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.